A Plataforma en Defensa da Ría de Arousa e 23 colectivos do mar denunciaron verteduras recorrentes na Pobra do Caramiñal, que preocupan ao sector pesqueiro e marisqueiro. A contaminación levou a plataforma a exixir unha actuación inmediata da Xunta de Galicia. A Plataforma en Defensa da Ría de Arousa, xunto con 23 colectivos do mar, denunciou oficialmente as verteduras recorrentes detectadas na praia da Raposiña, no municipio da Pobra do Caramiñal. Estes vertidos, que se produciron entre o 29 de setembro e o 3 de outubro, están a xerar unha gran preocupación no sector pesqueiro e marisqueiro da zona, que pide unha actuación por parte da Xunta de Galicia. Diante desta realidade tan abafante que amosa este vídeo e estas fotos e que amosa a posición de todo o sector do mar reclamando á Xunta de Galicia que xa está ben, que o mar morre, que van botar a xente do mar se non fan o que teñen que facer, que é cumplir a normativa, que é perseguir a contaminación, que é facer pagar multas disuasorias a aqueles que verten directamente ao mar. A denuncia presentada sinala que a contaminación foi especialmente grave na madrugada do 3 de outubro, cando se observaron grandes nubes flotantes de cor branca que se diseminaron desde a praia ata a entrada do Porto da Pobra. A plataforma exixe unha resposta rápida e contundente para evitar danos maiores á saúde do ecosistema mariño e a continuidade das actividades pesqueiras. O 3 de outubro foi un vertido especialmente potente e, de feito, acabo de enviar un vídeo a todos os medios de comunicación donde se amosa esa vertedura, amósase a súa extensión, a súa intensidade, a densidade das nubes brancas que flotan sobre o mar e como esas nubes brancas se van diluindo a medida que o barco se achega ao porto da Pobra do Caramiñal. Por tanto, un vertido importante que evidentemente a corrente vai difuminando e vai estendendo por todo o litoral. Entre as demandas da plataforma está a posta en marcha dun plan de actuación extraordinario de 6 meses que inclúa inspeccións rigorosas nas instalacións de limpeza de alimentos e un seguimento dos vertidos nocturnos. Tamén exixen que a Xunta de Galicia cumpra coas súas obrigas legais de control e inspección de depuradoras e emisarios. E quen é a administración responsable de todo isto? Bueno, pois a Xunta de Galicia, que é a administración que ten todas as competencias e todos os instrumentos legais, pero non só legais, tecnolóxicos, materiais, recursos humanos, administrativos, capacidade de inspección. Augas de Galicia ten capacidade de policía para calquera vertido de terra ao mar. E iso está na lei. Nos escritos que enviaron 27 colectivos de toda a Ría de Arousa, porque agora nestes momentos somos 27 os que os enviamos, se explica claramente a ambas consellerías, a Consellería de Mar e a Consellería de Medio Ambiente, que é da que depende Augas de Galicia, se explica coa lei na man que mecanismos poden usar para atallar a contaminación, coa súa propia lei, coa lei que elaboraron eles. Unha denuncia que se suman ás críticas á falta de resposta por parte de Augas de Galicia, que non acudiu ás demandas do sector malia a intervención da valedora do pobo hai 8 meses. Tamén exixen que se coordinen os recursos entre Augas de Galicia e a Consellería do Mar para conseguir o cumprimento das normativas ambientais e protexer a riqueza natural da zona. O que temos que intentar é que a xente se quede no mar e que haxa unha inversión real que repercuta rápido nos problemas esenciais da ría. O que non pode ser que se aproveite a noite para facer este tipo de vertidos que ao final estamos vendo que salen baratos. Entón, o que ten que facer a Consellería é poñerse serio, facer que haxa presencia física no mar de noite, que visile estos vertidos e que os multe en consecuencia, non que lle metan unha multa irrisoria. O mar está no matando, está deixando que o mar morra, e co mar vai morrer o marisqueo, a pesca, os mexilloeiros, pero vai morrer a terra. É unha parte esencial do mundo e non podemos permitir
que se nos siga contaminando, que salga gratis contaminar, porque salga salindo gratis. A Plataforma en Defensa da Ría de Arousa espera unha resposta inmediata da Xunta de Galicia, que de momento segue sen pronunciarse sobre as novas denuncias.